Ola, benvidos un día máis a Atlántico TV. Hoxe imos a falar de cultura e cultura en verán. Para iso temos a Caixo e a Paulo Ruiz, que nos van a falar da Xornada Cultural Mar de Galicia, ¿no? Unha nova iniciativa que promovedes no Museo Mar de Mar do Mar. Galicia. No Museo do Mar. Bueno, contádenos un pouco como vai a ser eso, porque son moitas cousas en 12 horas. Pois sí, ao final Mar de Galicia nace como unha xornada cultural que queríamos levar en Vigo para recuperar espazos que levamos perdidos nos últimos 15 anos. Bueno, o Museo do Mar creo que é dos mellores espazos que temos para facer cousas en Vigo. E nada, xa levábamos anos Paulo e eu falando de recuperar espazos públicos para facer cousas, entre elas o máis importante para nos que é a música, pero sen deixar a un lado outras cousas como pode ser o piragüismo neste caso, o deporte, como pode ser a concienciación ambiental, que tamén temos unhas charlas, mercadillo tamén, es decir, a economía circular, que parece non ser algo importantísimo, a segunda vida da roupa e todo ese tipo de cousas. E bueno, sí, sobre todo o marco da música, que para nós é o máis importante. E nada, o día 18 de xullo temos un evento de 12 horas, de 11:30 da mañán a 11:30 da noite, con dous escenarios, un escenario de música urbana e outro de música rock. No música, bueno, o 95% de toda a proposta musical é de Vigo, ou de arredores de Vigo, e temos un cabeza de cartel que dá un pouco tamén para facer un pouco de ruido, que había que facer, que traendo a Cecilio G, que tamén é unha das voces máis curiosas, por dicirlo de alguna maneira, da música urbana en España. Concienciación ambiental, con xente moi interesante como a xente de Badba, Óscar de Badba, que é unha das marcas deportivas máis importantes de España, que utiliza os residuos mariños para facer, bueno, teñen unha vía ou unha liña de roupa na que utilizan solo residuos mariños para recuperados dos fondos mariños e das praias para facer roupa de todo tipo, neste caso concretamente de zapas deportivas. El Ixo Atelier, que fai con residuos mariños soias, que é moi interesante, e para dar unha visión un pouco máis científica ven Raquel Nogueira, que é unha directora do CSIC da Universidade de Vigo, para dar pues, esa visión máis científica da visión desta. Despois tamén temos un espazo que chamamos Río Lagares, que é un espazo que vai dirixir Pálida, que é máis relacionado coa música ambiental, e vai facer un set de 2 horas con todas as máquinas, pois iso, un pouco atraíndo, facendo que a xente escoite eses sons de electrónica que inspiradas no mar. Entonces, bueno, Paulo, un pouco super intenso, como di Caixo, ¿no? Levamos todo o día facendo cousas, sabes? Vai de carrerillas, Bueno, contanos entonces un pouco, porque según nos di Caixo, son cosas moi variadas, non sei como se pode concentrar todo en 12 horas, se ten un fío conductor. Bueno, o fío conductor é o propio mar, é o propio espazo, recuperar os espazos, como ben di Caixo, para a xente, para poder facer cousas, que ao final son espazos públicos. É un espazo moi atractivo, porque, pois eso, estás pegado á praia, ten unha arbolada toda que é onde se vai a ubicar o mercadillo, entón, pois é unha zona moi agradable para estar, pois en contacto coa natureza. Sí, como que fluyes, casi, claro. Entón, bueno, pois é eso, é realmente darlle uso a estes espazos públicos dos que dispomos na cidade, e que, bueno, que están infrautilizados, e, bueno, pois eso, vendo, efectivamente, pois, a ilusión que tiñamos nós de facer un festival de música, pero, bueno, tamén, pois eso, darlle un pouco máis o tema cultural alternativo, ademais da xente da cidade, obviamente. É un plan para todo o día, non? Para todo o día, para familias, para nenos, para todo. De feito, eso, as actividades son gratuitas, menos a música. As actividades son gratuitas, vamos a ter para comer actividades tamén, non? Para comer, temos barras, food trucks. Hai DJs tamén para bailar DJs durante todo o día, vamos para todo o día. Música ambiente. Bueno, menudo oasis cultural. Claro, o que pasa é que na cidade sempre houve estes oasis. Eu creo que antes non era oasis, unha putada, dicindo así, falando en plata, decir oasis cultural. Para mí Vigo sempre foi unha capital cultural a nivel estatal. De feito, non fai moitos anos era a sétima cidade ou sexta cidade a nivel de festivais, apreciación cultural, axenda cultural, e agora estamos na cola. Creo que está Toledo por diante nosa, sabes? Entonces, bueno... Toledo é unha capital cultural importante. Sí, Toledo mola, vale, me equivoqué, pero igual eu que sei, Albacete, sabes?
que eso siempre se suele dar palos. Pero bueno, a idea é esa, que pues, recuperar claro, decir yo as esculturales a lugares como Vigo, que tradicionalmente sempre tuvo ese pulo pola cultura, digamos que chamamos as esculturales porque está concentrado en un lugar, en unhas zonas concretas. Evidentemente, pero iso, ao final tamén doe un pouco escoitalo por iso, porque ao final Vigo foi é a cidade máis grande de Galicia, ten que tener unha axenda cultural moito máis grande que ten, e sobre todo iso, nós, por exemplo, coa colaboración da Xunta de Deputación, a verdade é que foi chegar ali, contar a idea, pois deron pa diante, o sea, entenderon os trapos, é moi interesante, vades darlle un espazo á cultura, no, que falta ahora mesmo en Vigo, e bueno, nos entendemos que esa ten que ser a vontade política na cidade, que é ostras, mira, traio isto, hai espazos complicados, vamos a facelos. O sea, non ten que haber un medio político, nada disto, simplemente... Bueno, Caixo, está falando máis do ámbito musical que o que te toca a ti. Dis que van a estar grupos de Vigo, o sea, fundamentalmente, non? Un escenario que era necesario tamén. Sí, para nós é moi importante. Pablo, de moitos anos, xa cando tiñamos a sala, a Molotov, para nós era un espazo que nace coa intención de recuperar ese Vigo musical que sempre foi, e bueno, pues, de feito temos dous escenarios. Temos un escenario que é o escenario Ría, que é máis enfocado a música urbana, e despois un escenario que eu teño especial cariño, que creo que Pablo tamén, que é máis guitarreiro, que é o escenario Xanela, que é un escenario onde vamos a dar cabida pues, a grupos máis de hardcore, de rock ou de pop alternativo. Nese de feito está You Can Hide, que xa coñeces, estábamos falando agora do primeiro single, que vamos a estar ali, vamos a facer un pequeño set de media hora, pero bueno, hai que deixarse ver un pouco antes de sacar o disco. Sí, porque You Can Hide acabades de sacar un single, Sí, ahora xusto, fai un mes. E bueno, vamos a dar un pouco de cariño a xente de Vigo ese día. Tamén está Salomón Gras, unha das bandas máis interesantes de rock a nivel estatal, e son de Vigo tamén. Lorazepam tamén, que é un grupo de punk alternativo interesantísimo, que eu non me perdía o seu directo, eu vi unha vez, é unha locura, son super divertidos. E despois tamén está Dulce Compañía, que é un pop alternativo que ten cousiñas que cuidado, o sea, moi interesante. Son todos de Vigo, é dicir, ao final a oferta cultural é 95% xente de Vigo. E ademais da música, bueno, pues tamén comentabades antes que hai industrias moi concienciadas, ¿no? Co medio e coa ecoloxía. Sí, por eso tamén eso, dispoñer do espazo de Conciencia Azul, pois eso, coa doutora Raquel Nogueira, un pouco dar pues, a versión máis científica, pero tamén pues, eso, contar coa xente de Bazba, Elixo Atelier, precisamente pues eso, para demostrar que outra cousa se pode facer cos residuos, que hai que darlle unha segunda vida, e cuidar o medio ambiente. Sí, que non sexa só reciclaxe por reciclaxe, non esta idea de máis, non sei como decirlo, de propaganda política, xento que falábamos antes, pois que bueno, hai que reciclar e tal, non? Pois mira, se pode dar unha vida a eses residuos mariños de unha forma creativa, e tamén que a xente dentro deste espectro de, pois ten que haber unha conciencia ambiental, sino, ostras, pero es que tamén hai unha segunda vida moi interesante e creativa que podemos utilizar estes residuos mariños. É outra forma, que decir, pues, poder facer zapas, poder facer textil de residuos, pareceme como unha cousa interesantísima. E creo que esta charla, que vai estar moderada por Julia Mariño, vai ser moi interesante. Eu creo que vale a pena estar ali, e como decíamos, é para todas as idades, temos actividades para os cativos, temos as barras, temos ali para comer, temos o mercadillo, que para min tamén é unha cousa moi interesante, este rollo da economía circular, da segunda vida a roupa, non sei, creo que vai ser moi interesante. Tes 12 horas para ir por ali, para ir a tomar algo, para ver os concertos, para disfrutar de cousas máis experimentais como os Pazos Río Lagares de Pálida. Non sei, creo que, o sea, pouco máis podemos dar, non? Bueno, esa para acabar, entonces, temos unha cita o 18 de xullo, non? E como definiríades este festival? Así, brevemente. Non te cabe. A ver, non se pode definir. Sí, hai unha definición, que é a cultura ao redor do mar, que é a cultura de Vigo, a cultura ao redor do mar,
e a recuperación destes espacios e tamén, isto tamén é un pouco reivindicativo, nós tamén somos un pouco peleóns nese aspecto e tamén é iso, pois, a cultura que temos nós e a cultura que ten Vigo que sempre é ao redor do mar, un pouco tamén este espectro reivindicativo que temos nós como asociación e que temos nós como persoas de a reivindicación da cultura de Vigo. Bueno, a asociación é over, que tomo dixemos. Sí. Pero bueno, a reivindicación de espazos públicos para que a xente poda facer as cousas en necesidade de estar dentro dunha programática ou dunha narrativa, é dicir, existen espacios públicos que a xente dos asentes culturais teñen que utilizar. Isto é unha demostración de que se pode facer. Moi ben, pois nada, nos quedamos con esa puntualización e coa cita, o 18 de xullo. Moitísimas grazas. Grazas a ti.